O que no seu día foi un oficio hoxe ocupa parte do tempo de lecer. Actividades manuais como a cerámica ou a costura espertan cada vez máis interese e triunfan como entretemento. Entre agullas, fíos e dedais, Marisa prepara as clases de costura que impartirá no seu estudo do barrio de Mato Grande. Leva 6 anos facendo e segue a ter lista de agarda. Hai moitísima xente xoven que ven a aprender. De feito, teño un chico que está esperando que eu teña un hueco para vir a aprender a coser. Neste outro obradoiro, a protagonista é a cerámica. O ancho vai determinar despois o alto da taza. Aprenden todo tipo de técnicas para elaborar unha peza de principio a fin. En función de eso, de que peza queren facer, pois vemos se é por placas, se é por churros, se é temos que facer un molde, se vamos a facela no torno. E o interese por esta actividade artesá vai a máis. Me encanta, sí, es como mi hobby de ratos libres, así que bueno, bien. E un pouco tamén para pasar o tempo, pareceme unha actividade relajante, estás un estado concentrado sen pensar noutra cousa. Y es como muy reconfortante ser capaz, ¿no?, de crear algo que luego puedes utilizar en tu día a día. Nas clases regulares, obviamente, estou sola, entonces non podo abrir máis grupos e temos moita lista de espera. E como ainda me moita rabia que gaxa tanta xente querendo vir e que non pode, os viernes e os sábados abrimos estes grupos de monográficos, digamos. Viño e Barros son os de maior éxito. En breve comezarán os grupos dedicados ao Samaín e as casiñas de Nadal.